A realidade é que todavía hoxe o que son as historias de ficción en xeral, especialmente nos TVOs, xa que a gran maioría de TVOs que se venden por aí, especialmente en Estados Unidos, que é onde basicamente o meu mercado son superheróis. E aínda que agora sí se están tendo lugar varias iniciativas que pretenden enfocar un público feminino que cada vez é maior e que agora pois tanto en videoxogos como en TVOs, como en ficción en xeral, ocupa xa un 50% case, ou un 40%. Digamos que é certo que se convertiuse nunha especie de público desexado, no que sí que se están empezando a cambiar as cousas. Sin embargo, é certo que todavía cada vez que vamos ao cine, ou cada vez que lemos unha novela bestseller, ou cada vez que lemos un cómic genérico ou algo así, as historias seguen moi arraigadas no que na estrutura patriarcal, as historias clásicas de toda a vida, desde Ulises hasta, non, esa estrutura patriarcal de dragones, de princesas, na que as mulleres normalmente ten un rol de muller, tipo, non sei, o herói pode ter un traballo, pero a muller ten que ser o colega do herói, ou simplemente é a muller do grupo, sabes, ou é unha e tal. Entón, digamos que hasta que non empecemos a rachar con esas estruturas básicas de plantexamento, pois non van cambiar as cousas, porque é verdade que algo que son nosas mulleres, xente como a min, que le cómic desde que era moi nova, salvo contadas excepcións, tivémonos que abstraernos, sentirnos máis identificadas con personaxes masculinos, porque os femininos non eran nada interesantes. Entón, é certo que o necesario, o que é fundamental para que cambien as cousas hoxe, é que a xente deixe de estar estancada nese tipo de plantexamentos, é que se comecen novas historias, no que as mulleres sexan mulleres reais e personas normais, que as mulleres son os homens, teñen as mesmas preocupacións, as mesmas desexos de heroicidade, etc. Pois iso, tratar un pouco a xente, as mulleres como xente.